Adoptar un acordo para contribuir desde los municipios a desarrollar una movilidad sostenible, la agenda urbana y políticas de cuidados y apoyo a la cultura. Baixo este eufemismo, este acordo o que esconde ni máis ni menos que o Estado faga unha operación para dotarse de liquidez a consta dos remanentes municipais. Estamos falando de que a cantidad de remanentes municipais acumulados das entidades locais galegas estímase nuns 890 millóns de euros, perto de 900 millóns de euros, que é case o 10% do orzamento da propia Xunta de Galiza. Moitísimo máis que o que destina anualmente a Xunta de Galiza a investimento do Estado. Estamos falando dunha cantidade importantísima, non? A reacción de rexeitamento generalizado foi de tal calibre que o propio presidente da FEMP viouse na obriga de suspender a Xunta de Goberno na que pretendía dictaminar este acordo. Segundo o acordo, simplificando un pouco ou resumindo, o acordo o que pretende é que se lle entregaría ao Estado a totalidade dos remanentes de tesorería e o Estado devolvería nos aos concellos en 2 anualidades o 35% para gastar no que o Estado nos diga, tratando as administracións locais como administracións inmaduras carentes de capacidade para tomar decisións sobre como gastar os nosos recursos. Resumindo, incáutanse dos fondos dos concellos e generosamente reintégranos unha pequena cantidade con uso finalista e todo isto aderezado coa excusa de que así non computaría na regra de gasto e non se incorrería en inestabilidade. O 65% restante devolveríannos aos concellos a partir do ano 2022, do 2022, en cómodos prazos de 10 anos. Iso sí, en cómodos prazos de 10 anos. Isto é unha auténtica tomadura de pelo, xa que será un mecanismo do Estado para regularizar as entregas a conta como consecuencia da máis que previsible caída de ingresos derivada da crise que se nos ven en riba. A excusa do Ministerio para justificar esta proposta, en base á imposibilidade de incumprir a Lei de Estabilidade, a chamada Lei Montoro, é que así non lle computa aos concellos como déficit. Isto é un insulto á intelixencia. A Comisión Europea acordou flexibilizar a limitación de endeudamento dos Estados como consecuencia da crise do COVID. Os Estados van poder incrementar a débeda, mas, segundo a interpretación do Ministerio, a única administración que vai poder incrementar a débeda é a Administración Xeral do Estado. A administración local para o Estado non debe ser a administración do Estado. E non vai poder incrementar a débeda, mais a supoñer, no caso de Galiza, só o 0,3% do PIB galego. Estar o límite no 3%. Xa o pasado 5 de maio, vendo, porque esta é unha cuestión da que se ven falando xa principalmente desde o estalido da crise do COVID, xa o pasado 5 de maio, ante os carentes rumores de que circulaban sobre as intencións do Goberno do Estado, presentamos na propia FEGAM, ou por parte do BNG, unha proposta na que, entre outras consideracións, considerábamos imprescindible, no contexto actual, a derogación da Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera, coñecida como Lei Montoro, para permitir ás entidades locais atender as competencias propias, permitir ás entidades locais atender as competencias propias con cargos remanentes ou superávit, así como ampliar a capacidade de endeudamento das administracións locais para afrontar os ditos gastos. En calquera caso, é fundamental garantir a posibilidade de utilización dos fondos ou un endeudamento por parte dos concellos, non sexa utilizado por outras administracións para buscar financiamento e asunción por parte das entidades locais de competencias impropias, cargando así sobre os municipios o custo dos servizos que non poden nin deben ser asumidos. Esta é unha bella demanda do municipalismo galego, como decía ao principio, e así quedou reflexado nos relatorios aprobados xa na Asamblea Xeral da FEGAMP, celebrada no pasado mes de novembro, na que por unanimidade se acordou demandar a flexibilización de utilización do remanente de superávit a calquera tipo de investimento que redunde en beneficio da comunidade, estendendo o ámbito temporal de aplicación e considerando a posibilidade de poder aplicar parte do mesmo incluso a gasto corrente. O que precisamos, resumindo, o que precisamos os concellos galegos
É unha reforma urxente da Lei de Financiamento das entidades locais e que dunha vez por todas se teñan en conta as nosas singularidades, o custo efectivo da prestación dos servizos. O que precisamos, os concellos galegos, é que a nosa interlocución sexa a FEGAMP e non a FEM, e así o demandaremos na nosa acción política. Tanto no Congreso dos Deputados como mañán mesmo no Consello Federal da FEGAMP, no que propoñeremos que se adopte un acordo claro do municipalismo galego rexeitando esta pretensión do Goberno do Estado. E agora, deixo-vos coa portavoz nacional, Ana Pontón. Ben, moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas por estar hoxe aquí. Como avanzaba Secundino, un dos representantes do BNG na FEGAM, hoxe queríamos abordar un aspecto que nos parece importante a hora de enfrontar algúns dos retos que temos como país e, sin dúbida, o máis relevante é como vai ser a reconstrucción económica e social. E nós temos claro que para reconstruir o país hai que falar de que políticas se van a aplicar, pero tamén de que fondos, que recursos económicos imos ter nun momento no que diante de nós hai unha crise sen precedentes e necesitamos sumar e non necesitamos restar. E nese sentido, parécenos moi preocupante o acordo ou o amago de acordo que houbo en relación co uso dos remanentes dos concellos. E temos que decir que rexeitamos de pleno ese amago de acordo que poñían sobre a mesa a FEM e o Goberno do Estado, porque estamos falando que nun momento de crise económica ese acordo suporía que os concellos galegos non van poder utilizar case 900 millóns de euros para a reconstrucción económica e significa, polo tanto, limitar as capacidades que temos desde as administracións do país para poder enfrentar esta situación. Parécenos que isto, ademais, é moito máis grave porque temos uns concellos que están mal financiados, en moitos casos estrangulados económicamente. Levamos moito tempo denunciando que o financiamento dos concellos galegos é un financiamento discriminatorio porque non ten en conta algúns aspectos que son fundamentais en Galiza para a prestación de servizos, como é a dispersión, o avellantamento da poboación, e a pesar de que aquí é máis caro prestar servizos, o que temos é que os concellos galegos teñen un financiamento que os dota de 50 euros menos para financiar esos recursos que a media do Estado. A pesar desta situación de financiación, tamén vimos como os concellos deste país estiveron facendo un esforzo moi importante, porque, de feito, a pesar dese infrafinanciamento, o que tivemos foi unha reducción da súa débeda moi significativa e un incremento dos seus remanentes como consecuencia da aplicación desa coñecida como Lei Montoro. E, por tanto, creemos que nun momento excepcional como que estamos, no que é necesario que todas as administracións, e nomeadamente os concellos, podan utilizar toda a plenitude de recursos, o que non é de recibo é que se queiran privar ao noso país de que se podan utilizar estes 900 millóns de euros e que creemos que, desde logo, deben ser os concellos galegos, no ámbito das súas competencias, que determinen como teñen que usar e investir estes recursos sin ningún tipo de tutela e, en todo caso, mantendo unha interlocución co propio Goberno central. Como xa vos avanzaba Secundino, nese sentido, creemos que o municipalismo galego, a través da FEGAM, ten que poñer sobre a mesa unha proposta propia neste ámbito e que temos que reclamar unha interlocución co Goberno do Estado que permita que esos remanentes se poidan utilizar no propio país. Temos o antecedente do que pasou no ano 2008, onde vimos como as administracións locais galegas estiveron contribuindo ao escenario de crise, fixérono paliando a débeda do Estado e contribuindo a salvar as entidades financeiras, e creemos que neste contexto que non se pode repetir son os erros do pasado. E non ten ningún tipo de lógica que agora eses remanentes que teñen os concellos galegos se convirtan nunha especie de liquidez para o Estado que, desde logo, creemos nós que non ten lógica e que o Estado ten
outros mecanismos para poder financiarse. Desde logo, entendemos que hai que dar este debate porque é moito que está en xogo para o país. A posición do BNG é moi clara, creemos que os concellos galegos deben de poder usar os seus remanentes, que en todo caso a FEGAM debe de negociar co Estado como ten que ser ese uso de remanentes e que hai que ir a cuestionar algunhas das leis máis regresivas que se aprobaron nos últimos anos, concretamente que hai que derogar a Lei Montoro para que permita que os concellos e as deputacións podan facer uso dos seus recursos nun momento como actual de grave crise económica e social. E, ao mesmo tempo, reclamar igualdade de trato entre todas as administracións, porque neste momento hai unha flexibilización da capacidade de endevedamento e déficit público das administracións. Entendemos que esa flexibilización debe de aplicárselle a todas as administracións e non só ao Estado. Máximo, ademais, cando vimos como os concellos galegos teñen un nivel de endevedamento ínfimo, supón o 0,3% do PIB e, polo tanto, moi lonxe dese 3% que está establecido, e o que non pode ser é que aquí volvamos a unha especie de incautación de recursos e trato a administración local como se fora unha administración inmadura e irresponsable. E, sobre todo, porque aquí vais a perder para a propia Galiza a posibilidade de que desde o ámbito local se faga un investimento público importante que nos permita reasir frente a esta crise económica e social. Tamén, se me permitides, hoxe quería facer algún comentario a respecto de outro aspecto que hoxe é un tema de actualidade e que tamén ten moita incidencia a respecto de como vamos poder enfrentar a crise do COVID, como é a Cimeira Europea sobre a aprobación do orzamento comunitario e ese fondo anticrise para despois da pandemia da COVID-19. A nos, desde logo, parecenos moi preocupante os datos que vamos coñecendo sobre o desenvolvemento desta cimeira e desde o BNG queríamos poñer sobre a mesa algunhas consideracións. A primeira é que entendemos que o Consello Europeo debe de manter a cantidade inicial que estaba prevista para o Fondo de Recuperación, é dicir, que non se poden rebaixar dos 750.000 millóns de euros, porque entendemos que a situación de crise é de tal calibre que se necesita un gran investimento público e que o momento axeitado para facelo e para non deixar que se repitan os erros do pasado. Ao mesmo tempo, consideramos que a negociación, tal e como se está desenvolvendo, introduce algúns aspectos que son moi preocupantes. Para nós é inaceptable que se poda prever o bloqueo por parte dos estados frugais de cales do pagamento das axudas europeas de reconstrucción e de fondos comunitarios, que creemos tamén que esos fondos non deben estar establecidos cunha condicionalidade macroeconómica que implique que se repitan os erros de 2008, é dicir, máis recortes en dereitos sociais, en dereitos laborais ou no sistema de pensións. Entendemos que o obxectivo do fondo ten que ser a reconstrucción económica e social dos países máis afectados pola crise da COVID-19 e non unha nova imposición de vetos ou recortes, e hai algúns aspectos de como se está articulando este fondo que, ademais, nos van a afectar dunha maneira moi singular a Galiza. É, desde logo, preocupante que se plantee unha reducción dentro do marco de financiamento plurianual tanto dos fondos de cohesión como dos fondos da política agraria común, que viñan representando en torno a 2/3 do orzamento comunitario. É evidente que se esta reducción se aplica, isto vai a supoñer unha reducción moi importante para unha economía como a galega, onde sigue tendo un peso relevante do sector agrogandeiro, ou para zonas que están menos desenvolvidas no ámbito europeo en termos de cohesión social, e, por tanto, nós entendemos que hai que partir de outro marco e de outra posición, e o Estado español debería de manter unha posición firme. Primeiro, para non ceder ás presións
do Consello de Europa e que non se acepte que este fondo vaya condicionado a novos recortes laborais, recortes sociais ou recortes das pensións, que non podemos permitir que este orzamento supoña privar a Galiza de fondos que xa tiña previstos tanto no Fondo de Cohesión como no Fondo da futura política agraria común e que temos que frear esta deriva na que estamos vendo como despois desta crise da COVID-19 onde hai máis de 200.000 persoas falecidas en toda Europa, onde seguimos tendo rebrotes e vemos como, en vez de buscar unha saída social á crise, de novo que aparece a faciana máis neoliberal da Unión Europea. Desde logo, para nós, é evidente que estamos na antesala do que pode ser un rescate duro. Coñecemos ben cales son as consecuencias desas políticas para o conxunto dos dereitos sociais e dos dereitos laborais e, de novo, vemos como isto reflexa, ou volve a poñer de actualidade algunhas das críticas que o BNG ten feito a este modelo de Unión Europea, onde parece que pesa máis a reactivación económica dos mercados centrais, onde pesan máis os intereses de algúns países da Unión Europea que os dereitos sociais e que os dereitos dunha cidadanía que está reclamando solucións ante unha crise que vai ser moi importante no noso país. Por lo tanto, tamén aquí queríamos deixar a nosa preocupación porque estamos nun escenario de crise económica e social onde ou acertamos nas medidas que se tomen e poñemos freo ao que parece unha nova deriva neoliberal ou veremos como esta crise para Galiza volve a significar recortes e retrocesos tamén para os dereitos dos traballadores e das traballadoras ou un novo recorte nas pensións inasumible para un país como Galiza que xa ten as segundas pensións máis baixas do Estado. E por a miña parte, nada máis e quedamos tanto Secundino como eu a disposición por si queredes facernos algunha pregunta. Despois pode comentar algo o Secundino. En todo caso, decir que para nós o que non vale como... Isto non é unha proposta que este pechada, é unha proposta que se está debatindo e este é o momento de que a FEM e o Goberno Central retiren esta proposta e que, en todo caso, o uso dos remanentes que hai neste momento dos concellos galegos ten que negocialo directamente a FEGAM co Estado. Creemos que esta é a posición que temos que ter como país. É necesaria unha posición de país para enfrentar un novo recorte aos concellos deste país, que significa que en vez de poder utilizar neste momento casi 900 millóns de euros para a reactivación económica e social, iso vai diluirse nos intereses do Estado, que xa sabemos que cando reparte fondos, desde logo, se algo fai, é repartir en contra dos intereses de Galiza. Por lo tanto, para nós a cuestión clave neste momento é que se vai haber un debate sobre o uso desos remanentes, desde Galiza temos que ter unha posición de país e os concellos galegos deben de negociar directamente co Estado esas condicións e cun horizonte moi claro e é que temos que conseguir que se podan utilizar esos casi 900 millóns de euros para a reactivación económica e social e facelo penetrando nos nosos concellos dunha forma capilar porque, insisto, as dimensións da crise son moi importantes no país como para que agora poidamos prescindir dunha ferramenta tan importante. E non sei se hai alguna outra cuestión que queres comentar. Sí, vamos a ver, no borrador de acordo sí que poñía, no apartado poñía voluntario, evidentemente non é voluntario porque os que non entren por ese acordo realmente non poden gastar os seus remanentes. Por poñer un exemplo, a inmensa maioría dos concellos que non temos débeda bancaria temos depósitos en bancos actualmente, co que nos está acarreando uns gastos enormes. Ata non hai moi pouco, consignábamos nos orzamentos anualmente, nas partidas de ingresos, o intereses de depósito. Nestes momentos estamos consignando en gastos por ter cartos en depósito. Por lo tanto, os que non acepten ese acordo non van poder gastar o seu remanente. Por lo tanto, é unha trágala, se queres, non? Como decía Ana, o que hai que facer é cambiar ese texto, ese acordo, é que a FEGAM seña o interlocutor dos concellos galegos.
Dicir, a nosa problemática é unha problemática distinta, dicir, que os concellos, que os restos concellos, non? Algo máis? Bueno, pois, o certo é que hoxe asistimos á última parte do reconto, non? Onde, bueno, pois, realmente no escenario global tampouco podemos decir que haya un cambio sustancial e, por lo tanto, temos que aceptar o resultado das eleccións como non pode ser doutra maneira. Moitas gracias.